Bueno, chamome Pablo e me pediron que viñera a falar un poquinho de solos de rol. Mm. Mellor con micro. Mellor con micro. Vale. Vale. Eh... Vamos a ver, eu non sei hasta que punto estades aquí esperando mellor un algún tipo de clase práctica ou algo que dé trucos moi grandes. Eu, sobre todo, como non podo facer unha avaliación inicial do que me podo atopar aquí, eh, eu o que teño que facer é partir de cero. Porque non sei hasta que punto, a mellor hai aquí algún que leva 20 anos xogando a rol e simplemente quere saber ou obter algunha idea de como se xoga na aula ou algo polo estilo. Pero mellora mellor hai alguén que non ten nin, nin idea. E entón teño que partir desa esa base. Vale? E, eh, quizás en outra ocasión hai algún tipo de obradoiro con moitísima menos xente e cosas polo estilo, sí que se pode facer algo máis práctico, porque realmente a única maneira de aprender a xogar a rol é xogando a rol. Vale. Eh... Esto vai. Aí estamos. Vamos a poñar así. Dragóns y docentes. Por qué? Por las siglas esas que esas... Para alguén que esté mínimamente metido na algo mínimamente friki, como que en entre comillas, esas siglas, ese D, esas dúas Ds, con esa ampersando no medio, Dungeons and Dragons. Eh, unha marca que leva case 50 anos dando voltas por aquí, aquí, con moita menos forza, pero en esta entrada quero falarvos un pouquiño da historia de onde veñen os xogos de rol eh para entender como funcionan, porque sin sin coñecer un pouquiño da historia eh non non se poden entender. Eh isto vai ser eso, unha introdución aos xogos de rol para a súa aplicación na aprendizaxe baseada en xogos ou na gamificación vamos falar un poquinho de xogos de guerra, xogos de miniatura, xogos de rol, e logo vou dar uns fundamentos básicos, que e como son, que precisamos para poder xogalos, e logo motivacións e pautas para poder leválos a aula. Ben, eh, historia. Isto un pouco chapa, pero é o que toca. Eh, temos en primeiro lugar que no século de XIX, bueno, a ver, os xogos de guerra levanse xogando desde que a humanidade é humanidade vale? eh, levamos con xogos variantes que do que agora temos o xadrez, por exemplo, temos moitísimas en eh, moitas culturas, desde a India, Europa, eh, China, Xapón, etc. Ben, en que me quero centrar? Nuns que chamaban Kriegspiel. Son, a partir do século XIX, principios do século XIX, aparecen uns xogos de guerra, sobre todo na zona de Prusia, que, bueno, utilizaban unhas reglas parecidas ao xadrez, pero con cousas diferentes. É dicir, se había, pues, por exemplo, caballería, eh, canóns, cousas polo estilo. Había unhas reglas un pouco relativas, pero non eran lúdicas. Eran, e eh, utilizábanse nas academias militares. Foi eh, foise descubrindo en Centro Europa, que aí gustaba lle moito darse golpes a xente, eh, descubriron que eh, os oficiais que xogaban a este tipo de xogos na academia, logo, en campo de batalla, eran máis eficientes. É dicir, isto de lúdico ten pouco, por desgracia. Agora mesmo están facendo o mismo con xogos de, de disparos en primeira persoa e cosas así para formar a militares, tanto en Estados Unidos como en outros países. Bueno, pois pues, sería algo polo estilo. E eh, xa un pouco máis a finales do XIX, aparece Charles Totten, que, bueno, tío era mestre en West Point, na Academia Militar de Estados Unidos tan famosa, e desenvolve un xogo que se chama Estrategos, American Game of War. Eh, este xogo é un pouco diferente aos Kriegspiel anteriores, porque marca eh, o inicio da, do que sería a figura dun árbitro. É dicir, hai un árbitro que mm, fala un pouco de, bueno, de condicións climáticas, de alcances, e o que dirime as disputas entre os xogadores, etc. Pero sigue sendo de uso para a Academia Militar. Que pasa? Que co paso do tempo... Ah, hai que quedarse co detalle do árbitro. Isto é importante. Que haxe un árbitro que diga non, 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 tú caballería non alcanza hasta aí en la carga ou tus cañones non llegan tan lejos. Bueno, eso é importante. Ben, tempo despois, estamos falando xa de 1913, aparece ese señor que é H.G. Wells, o da máquina do tempo, eh, escritor de ciencia ficción, que publica unha pequena tirada, o tío pacifista convencido, pero considera que os xogos de batallas e os soldadiños de, de chumbo, estes, de, os típicos que tiñan en todas as clases a casas británicas, que se podían utilizar para xogos. E publica, así en plan panfleto moi, moi básico, Little Wars. Little Wars é un xogo de estrategia eh, está, está moi igual porque na caixa, na, no que era na portada, era xogo para nenos de 12 a 150 anos. E para nenas, e para nenas, esa, no, para ese tipo de nenas o suficientemente intelixentes como para saber que os xogos de nenos e os libros de nenos tamén molan. Está, está moi curioso ese... Bueno, eh, publica este xogo, este xogo, por exemplo, a min faime gracia porque hai fotos de Peter, eh, Peter Cushing, o, o actor británico, xogando a este xogo eh, 40 anos despois da súa publicación. Siga vendo xogos de guerra, siga vendo, siga se publicando, aparece Avalon Hill, aparecen moitas, moitas eh, casas que van publicando xogos deste estilo. Aí siguen, os, por exemplo, os eh, Milton Bradley, o famoso M.B., os Irmáns Parker e todo, bueno, mo... hai moitos xogos, pero eh a finais dos 60, aproximadamente, eh David Wesley eh desenvolve para cer... empezaron a facerse como convencións de xogos de batallas. Incluso cerca dunha zona que se chama Lake Geneva, eh cerca de Wisconsin, montouse a Asociación Internacional de Xogos de Guerra. Eran 50 todos os veciños. Eh, pero chamaban a xente, viña xente, empezou a aumentar o número de, de xente que iba aparecendo, e un deles foi David Wesley. Eh, David Wesley montou un xogo que era Brownstein. Brownstein era un pobo ficticio no centro de Europa, que ven un exército da lá, e ven un exército da lá, e no pobo están discutindo a ver con que exército se van unir. Este é o típico, o exército do noso país e veñen os napoleónicos, o mellor. Que pasa? E xente que non está disposta a seguir no seu propio país, porque o mellor non nos convence a política, son moi moi mala xente, ou o mellor ven os napoleónicos con outras ideas, por exemplo, os estudantes, o mellor pretenden ser liberados. E que fixo David Wesley? E, tiña nove personaxes, pois o general dun lado, o general do outro, o oficial, o alcalde, o cura, o apareceron 22 para xogar nunha destas convencións e non tiña maneira de... Dixo, e eu... eu... agora que fago? Empezou a inventar personaxes, bueno, a... a... O taberneiro, a panadeira, o... empezou a inventar. Pasaron o de medo. El non. El dixo, foi un fracaso, este xogo non é o que eu quería, porque el tiña aí unha mesa, cos soldadiños, xusto para cando se xa batalla, para ver que faccións van con cada cual, e outra mesa onde tiñan que discutir rollo diplomático, rollo en plan traición e tal. Non, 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 os tíos se puseron a falar por todas partes e empezaron o que decimos nos, a rolear. Empezaron a interpretar unha persona como se fora unha obra de teatro improvisada. Pero no marco dunhas reglas eh lúdicas, unhas mecánicas, porque despois de estar falando, acabarían no campo de batalla pelexando. Poderíamos decir que é casi como un protoxogo de rol. Podemos decir que se si non é o pai é o avó dos xogos de rol. A partir de aí, eh sin ter demasiado que ver, nessas mesmas convencións, eh, eh hai unha compañía tamén de Lake Geneva e inventou xogo que se chama Chainmail. Chainmail eh, fala de pequenas unidades militares. Aí xa non estamos falando de grandes exércitos como en Little Wars en tal. O mellor eh, ti levabas cinco ou seis soldadiños que iban explorando unha especie de mundo e e bueno, tivo relativo éxito, relativo éxito. Pero a algún dos que estaba deseñando ese xogo gustálle aquí o amigo Tolkien e nun panfleto de 50 páxinas, nas últimas dúas, o sea, nese panfleto de 50 páxinas que explicaba o que era un cabaleiro, que era un catafracto, que era un eh, soldados de pé con lanza, pois ao final meteu elfos, hobbits, demonios, eh, ananos, e, e triunfou, claro. En principio non querían, porque eso non era simulacionismo, porque os, os que xogaban este tipo de xogos, non, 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 aquí hai que facer Gettysburg, aquí hai que facer eh, Vesfalia, guerras, tratados, hai que recrear a realidade. Pero, a partir dai, non. A partir dai, empezan a introducir a fantasía neste tipo de xogos. Un deses, que collevo o xogo de Chainmail, empezou a probálo coas reglas e eh, coa adaptación de de con, con personaxes de Tolkien e demais. Empezou a montar un mundo de xogo que se chamaba Blackmoor. En Blackmoor era básicamente un castelo enorme e había que explorar as catacumbas. Había que explorar os dungeons. E de aí, pois, aí está o, o amigo Tolkien, esa exploración de dungeons é o que acaba dando lugar a Dungeons and Dragons que, como xa decimos, en Lake Geneva, en Wisconsin, Estados Unidos, como non, e eh, aquí os dous amigos eran Gary Gygax e Dave Farnes. De amigos, bueno, ao principio colaboraron moito, pero ao final acabaron como Rosario de la Aurora, típico como los Beatles e esta gente. E, bueno, aquí temos a Gary Gygax. Gary Gygax ata o fin dos seus días, dirixindo xogos, eh, publicou... Mmm, fixo moitísimos cartos con isto, porque nos anos 80 foi case unha celebridade, salen varios episodios de Futurama, a serie de dibuixos animados, e iso, quero dicir, que era un tío coñecido ali. Pero, eh, logo tamén estaba Dave Arneson, que foi o que colaborou con el para desenvolver un sistema de xogo no que, baseado en Chainmail, no que, en vez de levar unidades militares de 10, de 15, levabas unha. É dicir, de todo o anterior de levar un exército enteiro a batalla, levas unha. E esa unha é, eh, é o teu como un avatar. É eh, quen eres ti nese mundo de xogo. Que pode cambiar, pode ser diferente a ti, eso dá igual. Pero se si morre ese, tens que facer outro. Porque ese xa non está. Ese xa non é. Que vantaxes tiña ter ese nada máis? pois que velabas pola súa vida, que actuabas como se foras el, dabas unha voz, e ademais mellorabas paulatinamente a medida que ibas xogando. Mellorabas en canto a habilidades, eh, escondíaste mellor, pegabas mellor, tirabas mellor con arco, sabías cabalgar mellor, é dicir, había un progreso, e ese progreso marca un antes e un despois eh, en todo o que ven a partir dos anos 70 todo xogo de ordenador e cosas polo estilo, no que hai unha mellora e unha xestión de recursos, ven aquí. Moitísimos xogos de ordenador, moitísima... Eh, o que serían as, eh, a influencia que tivo en series de televisión, en cine en moi, as metatramas de algunhas series de televisión isto todo ben o final dos xogos de rol pero isto eh, non o sabía de so mellor a maioría de vos pero isto sí que o sabedes. Sabe, porque sabedes máis do que pensades sobre xogos de rol, ainda que non. A quen lle sona isto? Estes xogos que temos xa unha edad, <laughs> o mellor os, os, máis mozos non, pero os que temos xa unha edad, este libro, publicado nos, nos 79 e 80, depende da edición, este, estaban todas as bibliotecas escolares. Este era un flipe, era lelo e non había unha narrativa lineal rompía a narrativa lineal, porque tiñas que ir lendo e tiñas que ir elexindo o que facías. Eso viña dos xogos de rol. Eso viña de tomar decisións pola personaxe que estás utilizando. Eh, que pasaba con estes xogos? Ainda que as tramas eran moi boas nalgúns deles, porque destes de Elige tu propia aventura hai obras maestras, unha pasada, pero eh, non contaban un factor aleatorio que aparecería tamén a principios dos 80 en xogos en libros xogos como este, de lucha ficción. Steve Jackson e Ian Livingstone eh publicaron un montón deles que tamén se fixeron super famosos, aquí en España chegaron a mediados finais dos 80 eh engadían a parte da toma de decisións para um, vai a paxe tal, se si queres facer isto vai a páxina cual, eh podías morrer, podías facer moitas cosas, pero estes estes es de lucha ficción, ademais engadían o factor sorte, porque utilizaban dados. Eu acordo, eu, eh, eu empecé con este. Este para min é o principio de todo. Este foi, en, estábamos en sexto de, prima, de EGB, eh, tínhamos unha biblioteca escolar que había que traer todos un libro. E unha compañera troxo, levabas, ao final a melloría de xente levaban o libro ese que nunca se leían en casa, non? Pois unha compañera troxo este. E eu pillei no varias veces e a verdad que era enganxadísimo. Que pasou? Que un día, bueno, unha, unha destas tardes que non chovían con postela, de outono, collín o libro, collín os dados, collín un folio, e estaba na rúa, no barrio, onde son eu da zona bella, e viñeron un par de colegas, pa que faz, Pablo? E dixen, non, mira, estou lendo isto, que é super raro, estou falando de 86, 87. Pero que hai que facer? Nada. Pois mira, eu vou lendo e teño que ir eleixindo a ver que fago. E se me aparece algo que teño que tirar dados, pois teño que tirar dados e facer así. O, pero podemos xogar. Tambén rombeu un pouco esos esquemas, pois dixen, bueno, mira, vou ler en voz alta, porque tamén había que ter en conta que era un pouco máis mayor que eles. Era, eran de tres, tres, cuatro anos máis pequenos. E empecé a ler en voz alta. E cando chegamos a un punto, bueno, eh, hai que ir andando, ou o pasillo sigue para diante ou a unha porta dereita. Que facemos? E dixeron eles, abrimos a porta. Vale, pasei a ese lado e seguí lendo. Aparece un bicho, como non? O bicho te ataca, non sei que... Vale. E dixemos, e agora como facemos? Nada, pois eles tiraron os os dados como se si foran os protagonistas e eu tirei os dados como se si fora o monstro. E fomos tirando e a ver quen lle quitaba máis vida, porque esas reglas están moi claras, estes xogos están moi clariños, son perfectos para iniciarse. E aí estaba, xa estábamos xogando a rol. Moi limitado, moi limitado, pero era xogar a rol, aquelo xa. A partir de aí, empezaron a pasar cousas moi raras como tú el bárbaro, como era arquero, acróbate mago e caballero, a serie de dragones e mazmorras. Aí é onde estaba facendo pasta xa Gary Gygax e a, a súa compañía con venda de dereitos, había figuritas, había de todo. Moitos xogos publicaban moitísimo. Pero isto chegou a España. Isto chegou a España a mediados dos 80 e tivo moito éxito. Moitos nenos desa xeración temos, temos un recordo moi bo desta de serie. Era moi chula, sobre todo os que, os que xa estamos predispostos, porque é é moi importante, a motivación, os que estábamos predispostos para este tipo de ficción. Sabemos máis do que pensamos? Moito máis. Bob Esponja, xogando a rol bueno, esto non é así esto no é. non nos disfrazamos vale, hai xente que sí, pero no. non el común de los mortales, non eh, pero que, bueno é un dos tropos típicos, están xogando a rol pois se disfrazan vale, aí temos as figuritas que eso sí, que hai moita xente que as utiliza eh, e os, os manuais e os dados raros dados raros que están aí sempre Big Bang Theory eh, Popul o sea, é unha serie que popularizou a figura do friki, hasta poñela de moda, dunha maneira bastante rancia, por certo, pero bueno, aí os temos, están xogando, están o narrador, ou o director de xogo, os xogadores atentos á narrativa, atentos a ver que pasa, unhas pantallas que ocultan o que está aquí escrito, toda bichada todo mapa, todo o que non deben saber eles, porque senón se lle estropea a experiencia. Típico mapa, non sempre é necesario, as figuritas tampouco. Eu xogo moi rara vez con figuritas, non me interesa. Eu prefiro xogar na, na imaginación, o meu grupo, pero hai outros que non. Por iso é moi variado, é moi diverso o xogo de rol, non é único. Gravity Falls, ten un, un episodio completo para dragones, dragón, eh, mazmorras, mazmorras e mazmorras. Bueno, pois, son, está presente, os xogos de rol están presentes. É unha moda, é parte da cultura pop, por decir unha maneira, non? Stranger Things, toda a narrativa de Stranger Things, toda a mitoloxía que se montan, está baseada nas primeiras edicións de Dragones e Mazmorras. O primeiro malo é o Demogorgon, que non se parece nada a un Demogorgon de verdad, pero utilizan ese termo. E na segunda tempada tamén ten a Azotamentes, pois pues, el Azotamentes ou el Desuellamentes, depende da edición. Esos son todo termos de aí. Está sacado de aí. É parte da moda eh, Geeks and Freaks, unha serie de principios dos 2000s, ten varios episodios, sobre, sobre todo os, os finales son uns episodios geniales, nos que xogan a rol. Estes serían os, os, os geeks, non? os, os que lle gustan a, as o rollo das ciencias, os dos ordenadores e tal, e xogan a rol porque son así de... Aquí de chamaríamos os frikis, non? Nestes episodios mola porque consiguen liar a un dos populares do cole, pero populares porque é malote, dos infames do, do instituto e xogan con ele unha partida e o pasan pipa porque descubren moitas cousas, porque estos son así como de 13, 14 e o maior é de daza 7, repetidor, e xogan unha partida xenal que, que lle sabre como a mente, non? a moitas outras cousas. E aí está, xogando a rol na tele, outra vez. Aquí temos esta escena donde Ese de aí é Elliot, mi casa. Esto é ET, esto é ET. Que estaban facendo eses o irmán de, de Elliot? Que demonios estaban facendo o principio da peli? Estaban xogando a dragones e mazmorras. Estaban xogando a dragones e mazmorras. Aí estaba, xa. Popularidade. Vin Diesel. Este é un actor. Non vou dicir actorazo porque non, pero é un actor. Eh, que está eh, fai películas e todo isto. Eh, e ten xogado online para que se vexa, para popularizar, Eh, outro, Joe Manganiello, este, bueno, aquí o mellor non é tan coñecido, películas de acción, o tío foi xogador de fútbol americano, eh, é o home de Sofía Vergara, que é unha actriz de comedia, de, de varias series, e este, sobre todo, bueno, aí o que vemos, esa mazmorra tal, é o xoto da súa casa, que en principio a, a muller quería facer unha zona de baile, para facer as festas e tal, tío, digo, no, no. e digo, non, non, montou unha zona de xogo, que ten cabezas de dragón colgadas da pared, bueno... Non lle dá medo ser un, un fricazo, salir na tele, decir estas cousas, que lle fagan entrevistas. Moitas das partidas as fai como obras de caridade. Leva superfamosos, xogan unha partida con el, e o que recauden, pois para, para causas variadas, como a, a Red Nose, que é unha de, de payasos, que poñen o, o, nariz ao final das partidas, e recaudan moitos cartos para, para hospitais, para razas con cancro e todo isto critical role. Critical role son actores de voz. Estos todos son actores de voz. Quere decir que eh son os que poñen a voz en eh dibujos animados, xogos de ordenador, eh destes xogos do de ordenador que teñen moita carga narrativa, que os protagonistas falan moito e demais, pois estes todos son actores respetados ali Que en un momento dado quedaron pa xogar e con cámaras web grabábanse xogando. Entón había xente que, como as voces, todo era espectacular, como ver unha película, pois quedaban vendo como xogaban a rol. É dicir, eu eso é impensable. A mí, como, cando me decían de... Eh, no, eso non, como que... O está xogando a rol sentado, pero que é iso de estar mirando como xogan os demais? A mí pásame co fútbol. Eu o fútbol podo xogar un partido, pero se de ver fútbol a mí me aburre personalmente. Ver xogar a rol me ten que, a mí me parece superaburrido pois creo que andan polos dous millóns de subscriptores de pago eh, no seu canal. É dicir, que temos alumnos, o mellor é un non porque eu son máis de primaria, e este, estes tres últimos anos menos porque estou en infantil primeiro e segundo. Pero, no cole no que estaba antes, eu daba quinto, se, cuarto, quinto e sexto. E logo xoguei a rol no proxecto este que comentábamos, na biblioteca Anxel Casal con algún que xa estaba no instituto estas cousas as teñen presentes porque isto son como os streamers e se si lle gusta ver como xogan un xo de, de maquinitas de, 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 de tiros ou de tal ou... hai algúns que lle gusta ver isto por que? porque non teñen con quen xogar que xa é outra como non atopan grupo, ven isto e aprenden a xogar con isto e unha vez que se sinten seguros, poñense a xogar popularidade a que queiramos Podemos buscala. Que pasa? Que o que non coñeces non sabes onde está. O mellor a vos, a ningún de vos, vos sonaba nada desto. De pero está aí. Dous millóns de suscriptores. Parece pouco, porque fala o, o Ibai este, o Wismichu, o, o destes youtubers que teñen millóns de seguidores, pero din catro parvadas e xa está. O Xocas este, o esos, din catro cousas e, uau, impactan moitísimo. Estos esto sí que impactan. Porque estas as súas partidas son inclusivas, son partidas eh, moi divertidas ademais, axudan a aprender e teñen unhas temáticas de todo tipo. Están moi ben feitas. Problemáticas. Veíamos antes o cine. Ai, que bonito, sale, sale jugar a rol en el cine. Tom Hanks jugando a rol. Pois pues aí o temos. Coseu unha pita todo. Bueno, esta é unha peli de principios dos, dos 80, que se chama Maces and Monsters. Que pasa con esta peli? Esta peli está baseada nunha falacia. Eh, un chaval superdotado, con moitos problemas, eh, problemas de, de todo tipo, familiares, domésticos a tope. Eh, estaba no campus de, creo que era de Michigan, e... Eh, tiña moitos problemas familiares e desapareceu da súa casa. Desapareceu da súa casa durante varios días. E un detective privado puxos a buscar o chaval a ver onde estaba. Bueno, pois, e, como non o daba topado, e a única relación era cun grupo que xogaba dragones e mazmorras, o tipo detective, para non quedar sin o caso, porque a familia xa estaba a punto de retirar, porque a policía estaba no... Estaba aí traballando, e pues, non, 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 no. o que pasou foi que se meteu nos túneles de ventilación da facultade porque estaban xogando a rol. Estaban xogando a rol, meteuse nos túneles e está desaparecido, hai que buscalo. Bueno, montaron un dispositivo, o tipo aí buscando, na, na, nada, nada. O tipo, bueno, pois pues, se escondera e intentara tomar unha sobredosis para suicidarse. Que pasa? Que no... aí atrás quedou metido que os xogos de rol matan incluso fixeron unha peli. A partir de aquí hai un declive. Hai un declive en Estados Unidos, derivado do que lle chaman o satanic panic. Pero curas, eh, pastores, desde o púlpito, dicindo que xogar a rol era satánico. Dios, trago. pero vamos a ver, así, pero bueno, Estados Unidos é, outro, é así, non? É así, hai que, hai que creérselo. Aquí ese satanic panic non chegaría hasta 1994 co crimen do rol. Que foi un tortazo bastante gordo. Aquí había asociacións de rol, había permiso nas universidades para utilizar espacios eh abertos para facer encontros, para xogar partidas abertas. A partir de 1994 era mala prensa. E en moitos sitios se prohibiron. A mí non me pasou nada porque bueno, a ver, eu formo parte dunha dunha pequena xeración que na miña casa, se aprobabas e non te metías en líos, bah, fai o que queiras. Entón non tive nunca ningún problema. Pero tive en colegas que lle queimaron toda a biblioteca de rol. E tiraron a basura, bueno, uns cristos na casa, tú non vuelves a jugar a eso. Era terrible, era unha persecución para, alguna, para algunhas persoas. Pero so, logramos ir dai, non? Pero bueno. logo estaba o asesinado da Katana, que o asesinado da Katana non tiña absolutamente nada que ver, pero hubo que intentou meter os ovos de rol ao final que si eran os videoxogos, que tal, bueno, o de sempre. É eh, eh dicir, temos mala prensa. En xeral hai mala prensa. E dependendo pouca aceptación. Porque aínda é o día, o asesinato foi no 94, que como digas, vamos a hacer algo de rol, ostra, lo de los asesinatos. Cuidado. Eu estou medio seguro de que agora, calquera dos que estamos aquí, eh, acaba a charla. Un de vos, unha de vos, sae fora e ten un Cristo no aparcamento con outro condutor. Lexades e o matades. Primera plana. Docente mata a un desconocido en Santiago. Oh! E abaixo vai poñer. Acababa de salir dunha charla de jogos de rol. Pum! Pum! Eu xogo os todos. Reticencias. Mm, pero esto de los juegos de rol... Pff hai que ir con moito cuidado. Hai xente, incluso os propios compañeros, que che ponen unhas caras moi raras, sobre todo os máis maiores. E non... sin faltar, eh? pero bueno. Son os que viviron esa época. Obviamente, alguén que naceu no 98 non ten nin idea. Hai moito descoñecemento, pero tamén pola, pola nosa parte. Eu quero implementalos na aula, pero non sei como. Non teño nin idea. E non atopas... A ver, Eh, quen xoga xadrez? <laughs> Aquí levantaban man calquera, xadrez, parchís, xogos de cartas. Abrisca, tal, quero implementar o cinquillo na aula. Bueno, que máis e que menos sabe xogar os naipes. O póquer, o xadrez, o parchís, a oca, eso sabemos. E son xogos de mesa. Pero que os xogos de rol son un nicho dentro dun nicho, dentro dun nicho, que xogamos bastante xente, pero mm, é raro ter un colega que xoga rol podes ter un, podes ter dous, a non ser que te movas en círculos. Eu, que me movo en círculos, coñeza bastante xente que xoga rol, e non son tantos. Eu, si quero coñecer a moita xente que xoga rol, me teño que ir a redes sociais, con todo o que implica, porque eh, estamos falando de Twitter e Facebook e, uff, eh, a xente moi rara, cando se eh, se pon moi extrema coas aficións, moi extrema, e cando che gusta algo gusta che, e hai xente que o, eh, se volve identitario o tema eh? como fútbol, como baloncesto como moitas cousas, ou, como os grupos de música os estilos de música rol non é, non é diferente hai xente que di, ai, si, porque os jogos de rol estimulan a empatía e todo non, si sí que o fan si, sí, pero siga vendo idiotas xogando a rol so, a ver Logo, xa dentro do noso, temos unha dificultade para integrar contidos, criterios de evaluación, os objetivos, todo isto, porque é un xogo, e que está xogando? Está xogando na clase, non? Está xogando, sí, e en infantil coloreando. Que son? Aquí vamos a empezar a, a falar un pouco máis en profundidade. Que son os xogos de rol? Miña definición. Sería como unha narración oral, grupal e interactiva sostida pola conversa entre os participantes e tamén por mecánicas lúdicas. Isto que quere decir? Que cando xogamos o rol non nos ponemos a pegar brincos polo bosque ni nada polo estilo. Estamos nunha mesa sentados vestidos de normal. <laughs> cando empezamos a xogar, normalmente se dan situacións. Situacións que moitas veces, eh, se si é a primeira partida, hai un consenso. Eh, a, que, a que imos xogar? De que vai a ir a partida? Queremos xogar ciencia ficción, queremos xogar fantasía medieval, queremos... Elixes un xogo. E hai tantos xogos que podes elixir casi calquera temática empezas a xogar a outra xente que xoga, aí está, temos un xogador, nos tradicionais, eh? hai un narrador que eh, asuma o papel de narrador e logo están o resto que xoga personaxes. O narrador establece as situacións, o ambiente, eventos, pon voz aos personaxes que, que non son do resto de xogadores. É dicir, se estamos xogando nun xogo de fantasía medieval, O mellor a primeira acción é, eh? bueno, pues, o típico. Estades nunha taberna, e vos coñecedes, pero acabades de chegar dunha viaxe. Aí estades, todos na taberna. Que facedes? Bueno, pues, o mellor un deles, digo, ah, pues, eu vou a Barra, que vou a pedir un pouco de comida e tal, non sei que, e quero enterarme, a ver, se hai algún traballo así, se hai alguén que necesite aventureiros, se hai algunha zona perigosa, se hai un bosque, pregunto. Pero o mellor outro, di, ah, oh, me quero ligar a la hija del tabernero. Hai sempre algún. Alguén dixo sempre. Ben, sempre hai algún, sempre hai algún. Eh, pero eso, eso, esos temas tamén se poden cortar. Se establece. Cando estamos, a ver a que imos xogar, que expectativas temos. Bueno, pues estas tonterías as deixamos de lado. E iso eso está moi ben porque, porque en teoría podenos levar para o que queremos. A que queremos xogar? Eh, o narrador arbitra tamén ¿vale? É dicir, os xogadores, un dos xogadores pode dicir, bueno, pues estamos nun bosque tal, veñen aí uns orcos malvados que están asolando o povo, e, bueno, pues fuche desa por eles, porque era o traballo que, que vos daban, eu saco arco e disparo. Vale, estás nun bosque, o mellor é de noite. Pois o narrador é o que di, mmm, vale, está oscuro, vamos poñer un pouquinho máis de dificultad a ese disparo. Os orcos están movendo, vamos a poñer un pouco máis de dificultad. E aí empezan os, tamén, oh, pero es que yo soy elfo e veo de noche. Bueno, ese tipo de cousas. Hai unha especie de conversa sobre as reglas, pero tamén hai unha conversa sobre o que está pasando. Acabache de escosorcos. Que facedes? Bueno, por registros cadáveres. Bueno, pues, levan unha tatuaxe aquí extraña. Non sei, parece como unha runa. Bueno, pois pues, eu controlo de runas. Mm, pero está difícil. Bueno, pero podo tirar un dado... Si, sí, veña, tira un dado de 20 caras. Si sacas 15 ou máis, sabes de que vai a runa. 16. A runa é dun mago que está noutro, noutra zona, noutro territorio. Parece que está enviando a orcos aquí por algún tipo de problema político ou algo, non sabedes. Hai que investigar. E iso que nos leva dun lado a outro. Porque as partidas de rol non acaban cando nos levantamos a mesa. A ver, eu a última empezámola en xullo. E xogamos todas as semanas hasta esta semana. E vamos a seguir xogando son un grupo de, de aventureiros que este, bueno, se xuntaron, empezaron a, a investigar diferentes cousas que van pasando no seu territorio e eso cada semana vai aumentando as cousas que pasan. Hai un tipo en Estados Unidos que leva, creo que eran 40, 42 anos xogando a mesma partida, con xente nova que vai metendo. Pero sí, tamén hai partidas que poden durar unha única sesión. En jerga lle chamamos one shot, ¿no? Porque é de un único tiro, unha única sesión. Eso existe. Que máis temos? Cada un dos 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 toma decisións polo personaxe que leva, no caso do narrador, por todos os jogadores, Perdón, por todas as personaxes que non son xogadores, é dicir polo taberneiro, polo ferreiro, polos orcos que canan atacar, polo mago que está a a 20 días de camiño, pero que xa está pensando o mago en que vai facer, é dicir É unha trama, é o que establece a trama. É dicir, que isto é como ler un libro xogo no que o narrador sabe máis ou menos as cousas que están escritas, pero os xogadores que están lendo ese libro xogo non se ven limitados por beta a la página tal. Poden dicir o que lles dé a gana. E el guerrero, el, perdón, el mago malvado está allí. Ah, pois pues non vamos que... Pf, non, podemos con el de broma. Dirección contraria. E me busco outra aventura. E non pasa nada. como son? Bueno, pues teñen de todo. Eh, normalmente, nos podemos falar por los, por los personajes que, que estamos xogando, pero teñen unha serie de datos, uns elementos, neste caso unha ficha, que é esta de aquí, que é un xogo, pero como hai miles, eh, no que se establecen certos rasgos, como por exemplo, certos trazos, como características. características Es un término moi aberto, pero forza, destreza, resistencia, pa que me vale a resistencia? Home, pois pues mira, acabas de caer por unha costa pa baixo, tira por resistencia para ver se si non te esnafras, se si rompes algo. E non podo tirar destreza para ver se si caio de pé? Veña, vai, tira destreza, pum, ese tipo de cousas. E... Habilidades, profesións, claro, en moitos xogos, ti que eres os básicos, tú el bárbaro, tú el arquero, acróbata, mago, bueno, e... se eres o bárbaro, das golpes moi fortes. Se si eres mago, lanzarás feitizos. E, ah, como che den un golpe, <laughs> vas durar moi pouco, porque porque os magos non adestraron, non, non teñen un potencial físico. Ah, oh, pero acabo de ver unha serie que se chama The Witcher que... que tío un camastrón. Bueno, veña, pois pues vamos a fazer un tipo de personaxe que combine as dúas cousas. Eso pode se crear, sin ningún problema. Logo tamén temos os dos dados, que é o so que máis chama atención a todo o mundo. Dados de 20 caras, de 6, de 10, de 10 con con decenas, unidades, de catro caras. Eu teño dados de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 20 e 30. O de 100 caras non o quero, que é moi caro. Eh, temos aquí, por exemplo, unha ficha. Esta é moi básica. É un xogo que eu recomendo moitísimo, Fate, nesta versión acelerado, chamase FAE. É gratis. Estos xogos son gratis. Por que? Porque a finais dos... dos oh, perdón. A finais dos 90, os que estaban desenvolvendo Dragones e Mazmorras, Wizards of the Coast, publicaron unha cosa que se chama Open Game License, licencia aberta de xogos e o sistema que utilizaban para dragones e mazmorras o liberaron. Oh, ven así. Non todo. É dicir, non podes utilizar todo o que está publicado nos seus libros. Pero o sistema, a xente puido facer sistemas de xogo como quería, con ese sistema. Pero é que logo, moitos que publicaban, moitos editores tamén fixeron a súa propia OGL. e este está. Eu podo facer un xogo de rol de profes asistiendo a unha conferencia con este sistema. E que teríamos? Identidade, pois aí poño o meu nome, unha breve descripción. Aspectos. Nestes aspectos son como eres ti e que tes de especial. Aquí mola porque no, no neste sistema sempre hai un aspecto positivo e logo unha complicación. Vale. Eh, aspecto positivo. Profe friki. Uh, eso abarca moito. Que intentas facer? Bueno, bueno. Pois pues mira, vou intentar explicar a estes nenos que non poden pelexar na aula e tal. Tienes profe, bueno, pues tienes un más dos. E podes tirar. Pero ao mismo tempo, o mellor teña unha complicación que... Eu que sei. Poucos triaños. Poucos triaños. E ten pouca experiencia. Vale. Entón, claro, cando vai a tirar algo de algún tipo de, de que requira plantarse diante do inspector ou falarlle malo director tú non tienes ni idea porque a normativa non é así Ui, vas a tirar con un menos dos. E é mellor fallas, é mellor metes a pata. Vale? Porque la orden de evaluación non salió al febrero. Que va, non salió en febrero. Si sí que salió <laughs> E hai que mirarla. E, pumba, fallela tirada. Ese tipo de cousas. Proezas, bueno, isto despoisa son cousas que se implementan o xogo, que, pois, pues, teño sei moito de ordenadores, están... son cousas que se van implementando pouco a pouco. Lendo este sistema, píllase moi ben como se pode xogar a rol de unha maneira moi sencilla. O contrapunto. Pum. Dragones e mazmorras, quinta edición. Vale, eh, esta é unha das fichas posibles. Rasgos de equipo, rasgos de clase, rasgos raciales, brrr, nombre, todas as características. Temos aí moitísima información que unha persona que este empezando pode darlle un vuelco. Non, non, vai, non vai entender a mitad das cousas e é moi engorroso. Mellor empezar con algo dese estilo. Un feita. Bueno, que precisamos? Eu sempre divido en dúas partes: ambientación e sistema de xogo. Que ambientación? No sitio no que vamos a xogar. Fantasía medieval, Tolkien, chamamos, bueno, os Anillos, Xogo de Tronos, todo isto. Fantasía urbana, fantasía urbana, por exemplo, un... sería algo así como eh, por exemplo, Crepúsculo. E xa tes a moitos alumnos enganchados a, bueno, agora xa non tanto. Pero cando estaban enganchados a Crepúsculo ou a Harry Potter, Eso é es fantasía urbana. E nunha cidade normal, convencional, como a nosa, de repente hai algo oculto. Que veñen sendo magos, homens, lobos, cousas. Fantasía urbana. Ciencia ficción ou non. Pode ser ciencia. A ciencia ficción mola. Eh, Star Trek, por exemplo. Iba a decir Star Wars, pero a ver a quen me diga ah, «Eso non é es ciencia ficción!» Bueno, eh, eso é es no espacial y cosas así. Bueno, eso xa sería unha discusión. Pero bueno... pero temos aí temáticas. Logo temos de investigación, terror, horror cósmico como o de Lovecraft ou, ou de, de algúns dos relatos de Stephen King, de investigación. Só so, des investigadores está pasando algo, algo raro neste, nesta comunidade, pois pues hai que investigar como se si foran policías ou algo por o estilo. E logo, o que sempre que ter, mecánicas, un sistema de xogo. Que teño que tirar e por qué para conseguir algo? Ou que carta teño que sacar e por qué para conseguir algo? porque sempre se quere conseguir algo. E hai xogos que non utilizan dados, que é todo por medio da conversa e non teñe nada de malo. Vale, pero mola tirar dados, mola gastar puntos, mola sacar unha carta. Eso é parte do do que lles gusta tamén aos chavales cando xogan. Vale, temos dous enfoques. Temos primeiramente a aprendizaxe baseada en xogos de rol neste caso ou por gamificación con componentes de rol neste caso. Aquí sempre hai discusión. Vale, temos aprendizase baseada en xogos. Que, como definimos isto? Como defino eu, coa lectura que fixen eu de todo o que máis ou menos vou controlando? Son aprendizase baseada en xogos e uso de xogos con motivos educativos e competenciais. Pero estás usando xogos xogos. E logo gamificación, que sería no entorno educativo actuar como se si fora un xogo utilizando mecánicas lúdicas nun entorno que a priori non é lúdico vale? É dicir, é eh, xogar coa escola. Un pouco que falla a consellería, non? <laughs> bueno, é igual. Eh, eh, ferramentas online. Ora vou falar un pouco do que fago eu, do que fixen eu, sobre todo. Eh, aquí estamos gamificando. Gamificando é utilizar o entorno escolar con mecánicas lúdicas, pero que non que non é un, un entorno lúdico, non é un xogo, pero vamos a utilizarlo como se fara un xogo eu utilicei esas ferramentas. E aquí é onde empezo a dar exemplos persoais. Ben, a gamificación, eh, bueno, sempre cun objetivo, ten que estar centrado na aprendizaxe, eh, desenvolvemento de habilidades, neste caso a mí me interesaban as lingüísticas e, a, e as digitais, ten que haber logros, ten que acadar algo, ten que haber un desafío, e que dese, dese desafío saques eh, recompensas, e ten que haber certo certo nivel de competición. Certo nivel de competición sana, porque sen sendo nenos, pero ten que haber pique para a ver quen quen chega máis lonxe, no? quen consigue máis. E ten que haber unha implicación por parte do usuario, ten que haber motivación. non hai motivación, a gamificación falla. Eh, eu que utilicei, pois mira, temos aí o Text Adventures, Google Classroom, ClassDojo, eh Classcraft, Kahoot eh e RPG Maker. Son a vos algo disto? A ver, Google Classroom como mínimo, ¿no? E o resto, Class A ah, Kahoot, obviamente. E os outros, Text Adventures... No, eh, Classcraft, nada. Si, sí, no, si, sí, no. Bueno, vamos allá. Con Text Adventures, é o que fixen con este, ese é o enlace a súa página web, son aventuras de texto interactivas son como libros xogos ou como aventuras gráficas destas dos anos 80-90. Estás diante dunha casa, hai unha salida ao norte. Que faz? Bueno, entrar casa. Usa llave en puerta. Usa piedra en ventana. Vale, ese tipo de cousas. Están guais porque este mismo son moi modulables. Vas creando cada páxina, como comunican as páxinas, vas creando ítems, vas creando unha narrativa que pode ser interesante para os chavales. Podes engadir imaxes, sons, gif, é unha interfaz bastante sinxelo, podes, eu sobre iso creo os quest. Por exemplo, hai, hai dos, dos exemplos aí. Tamén hai outro que se chama Twine, que é parecido ao Text eh, Adventures, un pouco diferente, pero tampouco está nada mal. É como máis eh, intuitivo. Este non é tanto, pero está moi guai. Pois, por exemplo, aquí era unha imaxe, este era o principio, de, isto era para chavales de sexto, que tiñan que, eh, de repente, xe chegaba, porque tiña, bueno, tiña códigos QR repartidos polo cole, e tiñan que ir atopándos. É dicir, utilizábamos o entorno escolar. E, e tiñan que ir buscando pistas que levarían a códigos que daban lugar a pase na web onde estaban estas cousas. Aquí, por exemplo, tiñan que entrar eh, neste xogo, xogalo, era moi senseliño, tiña dez ou así dez estancias, nada máis, e que ir superando probas de inglés por medio de, de frases, de preguntas, tían que ir, por exemplo, aquí vemos certas palabras que están suliñadas. As palabras suliñadas, cando pasas o punteiro por riba, dicho que podes facer con elas. Por exemplo, ordenador, podías encendelo, apagalo, ler o que estaba escrito. O libro, podías botar un ollo, podías pechalo, podías abrilo, podías facer cousas, daban pistas, todas eran pistas. E entón, vas xogando e vas creando eh o que chaman o hype, non? O a, a ansia por ver a donde nos leva esta historia. Que pasa? Que aprenderon un mogollón de inglés sin saberlo. Porque tiñan que andar buscando todas as palabras, tiñan que ver mm, que significaba cada cousa, eh daban xes códigos que a, os levaban a novas aulas de Google Classroom, nas aulas de Google Classroom tiñan hai que saber un código para poder entrar na aula de Google Classroom, ben sabedes pois con ese código entraban e aí había outra pista, e a mellor pista estaba na biblioteca, ou estaba na súa aula, ou estaba nun ordenador a valar eh da súa aula, e tián que ir axunto do compañeiro para pedilla. Moitas cousas. Esteveu moi guai esta. É unha ferramenta moi faciliña. Se si queredes facer algo, por exemplo, como un tutorial, un tutorial simplemente é perfecta. Porque ti vas explicándolle aos nenos o que queres facer. Eh por exemplo, incluso para aprender cousas como eh, raíces cadradas. E ahora que paso facemos? Ahora hai que facer tal cousa. E podes ir abrindo unha árbore de aprendizaxe. No que o erro non, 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 non é castigado. Simplemente dices, mmm, así non é, vuelve ao principio, tal. E poden seguir probando. Porque, a ver, unha cousa que está clara é que cando están xogando Super Mario e morren, volven a intentalo. E morren e volven a intentálo. E morren e volven a intentálo. Eso sí, como lle salga mal a división que lle mandaches, fuf, como moito proban outra vez. E se proban a terceira é porque saben que lle vai caer unha bronca. Pero non porque queiran volver a probálo. Porque insistan, e iso é gamificación. Esa motivación, ese engagement que, que falaba antes. Non? Bueno, Clas Dojo, este tamén o provei. Eh, este caso xa non era con quinto e con sexto. Clas dollo era con grupo de primeiro de primaria, 2014, eh, nesa, bueno, nese ano eh, empecé a fedellar un pouco co Clas Dojo. o Clas Dojo eh, ten estos macaquitos, cada neno ten asignado un. Cal é o problema de Clas Dojo? Que moita xente o toma como un sistema de recompensas e castigos. Te portas bien, te doi máis uno. Te portas mal, te quito máis te pongo menos uno. Bueno, ese tipo de cousas. Bueno, aquí neste caso, eh, estaba moi de moda nesa época tamén as noticias de aparece un exoplaneta novo. Apareceron non sei cantos, non sei, fora unha pasada. E, pois apareceu aquel Violeta. Aquel Violeta e chegou un correo electrónico a aula de primeiro da NASA. Que, que os da NASA nos acababan de... Bueno, estábamos nun curso piloto, era no cole de Vite. E quedou asignado o cole de Vite como un cole no que nos iban a asignar uns gazafellos, que eran uns astronautas experimentais, e que había que mandalos aquel planeta e que, por favor, o cole de Vite que aceptara. Entón, bueno, fixemos unha votación, os nenos de primeiro, a ver, a, como é, a supresión da incredulidade en primeiro está bastante baixa. Entón, a, entón, calquer cosa que elles contaras estaban super enganchados. Entón, a cada un dos nenos se lle asignou un gazacello. Un destes, un, un bichejo destes. Que había que facer? Había que adestralo, eran eles os adestradores, había que adestralo para que chegara ao planeta. E primeiro de todo había que montar o foguete, montamos aquí un, un dispositivo de lanzamiento, isto foi todo moi improvisado, porque bueno, a aula tiña moitas necesidades, tiña dous nenos en cadeiras de rodas, un de altísimas necesidades, un deles, ou había varios nenos con problemas, había... Eh, Eh, autismo aparte, había algún TDA, TDAH, eh, bueno, un, era unha, unha aula moi complicada, e iso que eran moi pouquiños nenos. Había nenos con que viñan en primeiro sin escolarizar, bueno, había que incluílos, había que facer moito traballo de ese estilo. E dixen, bueno, pois pues vamos a facer isto, a ver que pasa. E cada neno tiña asignado o gazafello, o gazafello, cando pintábamos, é que xa estaba preparado para ir ao planeta, e coas diferentes tarefas que iban facendo, iban gañando puntos, e esos puntos, por exemplo, a priori, foron de combustible. Cantos máis puntos de combustible, máis preparada está a nave os nenos estaban implicadísimos, porque, ademais, eles tiñan que gañar os seus puntos de combustible por medio de pequenas accións, desde, bueno, pues, sí, completar o traballo, pero tamén o compañerismo, axudarse, eh, botar unha man aos chavales de altas necesidades, eh, ler na hora de ler, completar pequenos eh, escritos, iban, iban sumando, e, sobre todo, todo relacionado co tema este íbamos sumando os, os gazafellos e establecimos unha ruta. E esa ruta, no momento que tiveron os puntos de combustible, que ademais os compartiron, que a mí me flipou, porque cada un iba gañando, pero os que máis gañaban axudaban os que menos iban gañando, sobre todo por medio de sumas, restas e tal, e, e axudáronse para conseguilo. E adestraron aos gazafellos, despegaron e todos esos planetas que iban por aí, os vermellos, foguetes vermellos eran como a ruta que tiñan que ir seguindo, pero eles podían mover o foguete, tiñan que mandar un correo electrónico a la NASA e iban movendo o foguete podían parar en diferentes planetas. Pois por exemplo, nun deses planetas, os grazafellos paraban, baixaban e exploraban e unha vez que exploraban mandaban a información cunha especie de report. E por exemplo, nun deles aparecieron uns, que iban uns señores con túnicas e hai uns, uns templos moi raros, e mandaron fotos de Grecia, de tal. Por que? Porque ese ano a Biblioteca Escolar eh, o, o tema era arte. Eles atoparon eso, dixeron xe os gazafellos, non, non, escondedevos, escondedevos, non, non vos poden ver. E os gazafellos eran pero como nos escondemos? Disfrazadevos de nun templo, metedevos nun templo. E entón tivemos que explicarlle aos gazafellos como tiñan que meterse no templo e iso foi o disfrace de entroido. Os nenos iban disfrazados de, os nenos e as nenas iban disfrazados de columnas. Eran columnas con bolsas grises, feo fuste, fixeron unha especie de cono truncado que era o capitel, logo fixemos unha estrutura que era con frontón e tal, como se si fora un templo, un templo grego, e esas fotos xas mandábamos, e entón todo eso foi eh, aumentando a motivación, aumentando a, a ansia por coñecer. Era xogar a rol, realmente. Eles eran como adestradores desas. Este era o planeta, pero quedoume fatal, porque esto foi o primeiro día que empecé a pintar nel para facer a prova. Pero, ao final, tiñan que chegar a ese planeta, o famoso planeta, ese violeta, que chegaba que, que estaba o, o fondo de todo. É ¿no? eh, eh, curioso, porque era o que comentaba antes, ¿no? eh, que son capaces de coñecer os, creo que son, 898 nomes, nomes dos Pokémon, Pero logo lle, lle dís o presente indicativo do verbo to be e non sale, nin os pronomes en inglés. E iso é porque o que lles gusta, gusta lles moito, e o que non lles gusta, aquí non entra, e por moito que insistamos. Entón, a motivación é moi importante. E se si creas unha narrativa que os motive, aí os tes, estaban, estaban pero entusiasmados co tema dos gazafellos. Era un grupo, a ver, eran 13-14 nenos, tamén é certo. ¿vale? Non estou falando dun grupo de, de segundo de back de 30. Outro xogo, Classcraft. Eh, o Classcraft é moi parecido a, aos xogos de rol estes os Multimassive Online Role Playing Games, os xogos estes de xogar eh, conectados en rede. A, a estética é moi parecida. Eh, que pasa? Que cada un ten que elexir unha personaxe, teñen uns, unhas habilidades especiais, cada personaxe que ti podes eh, editar, porque as que trae de base son bastante cutres, en plan de, por exemplo, oh, eh, mi personaje tiene unha habilidad que se me gasto un punto puedo comer en clase. Pois, pues, pues, a verdad, a mí non, non lleve o sentido. Pero, por exemplo, podes ter un punto que se o gastas podes axudar a un compañero. Ou cando che faga unha pregunta difícil, ou cando xa fagan a un compañero, por exemplo, eh, invisibilidad. Para que vale invisibilidad? Cando gasto o meu punto de invisibilidad, me podo ir a un compañero e chivarlle unha resposta a escondidas pues pois mira, pode ser máis interesante eso que comer en clase, ou ir ao baño cando queira. Non, eso non, ten, non hai por onde pellero. O problema que ten unha... Eh, eh, é eh, moi básico, e logo, se si queres máis, é de pago. Hai que pagar anualmente, entón, bueno, este xa, quen queira meter cartos nel. Pero, bueno, estéticamente moi bonito, por exemplo, ten o rollo este das Quest, Eh, Eh, tes unha serie de, de ambientacións en esas ambientacións, ti podes establecer unha ruta e nesa ruta eh, os, os chavales teñen que ir lendo na primeira, bueno, pois pues estades no, no palacio de hielo de non sei de onde. Va. Claro. Eh, temos que investigar tal cousa. E esa investigación implica o mellor que escriban unha redacción, que, que creen un pequeno relato, que fagan unha serie de exercicios. Por que? Porque o mellor hai que descubrir a densidade do xeo máxico que hai nese sitio, a ver si cabemos todos ou podemos andar por riba. E o mellor en secundaria, pois, podese facer algún tipo de contas extraña en química ou en física ou algo polo estilo. E aí, a medida que superan o primeiro, abres ellos o segundo, e logo o terceiro, logo o cuarto. E a medida que creas todo, eles van intentando meterse nesa, nesa aventura. Logo temos o eh, RPG Maker, que este, bueno, pues, creas eh, entornos deste estilo, como os antigos eh, Final Fantasy e eh, cosas polo estilo. Eh, podes crear casitas, tal, podes crear mm, reinos enteros. E eh, os chavales poden exploralos e en cada zona ti podes meter pues, pequenas eh, aventuritas pois, o mellor nese pozo, pois, o mellor abaixo, hai unha serie de moedas, e esas moedas hai que contalas, pero as temos de plata, de ouro, de cobre, e as de ouro valen eh, centenas, as de plata decenas, e as de cobre son unidades. E se tes tantas de cada, pois hai que sumalas. E isto, claro, hai que eh, contextualizalo a cada nivel educativo. Vale, poden pasar mm, moitas cousas. Eh, teñen os típicos combates do, desa época eh, que tamén se poden eh, contextualizar. É dicir, ti non ten por que ser le pego, me pega, le pego, me pega. Pode ser eh, incluso eh, utilizar habilidades e esas habilidades poden ser preguntas e respostas. Todo é, eh, podes variálo. Vale, capital de non sei onde, pum. Vale, e a medida que, eh, si, por exemplo, aí nese caso estarían catro pegando o bicho. E o bicho mellor é o monstro das raíces cuadradas ou das cúbicas. E entre eses catro poden axudarse para resolver as, as contas que teñen que resolver ou as preguntas que teñen que resolver, etc. Ben, eso gamificando. Vale? Eso unha vez que utilizamos a gamificación na aula. Mirade que moito é digital, e é un problema tamén porque non todos os centros están equipados ou non todos os nenos poden xogar desde a casa, non poden implicarse a mesma maneira, entón hai que utilizálo na, na, na aula moito máis e non hai tempo tampouco. Bueno, eh, se utilizáramos a aprendizaxe baseada en xogos, esto xa sería utilizar os xogos de rol na aula ou na biblioteca. Este encontro é de plan B. Non? Pois na biblioteca tamén é un espazo no que se poden utilizar este tipo de xogos a miña recomendación é, vou, a falar de cinco así de cada, porque os da lá son xogos de rol e os daqui son o que se chaman storytelling, ou story games. Son unha cousa lixeiramente diferente. O que está ali arriba, Fate é a ficha que vos ensinei antes. É un xogo moi sencillinho, é un xogo moi levadeiro, hai moitos profes que o están utilizando. Por que? Porque é moi fácil. O sistema, basicamente, é o que vos contei antes, tes unhas habilidades mínimas de entre menos un e máis tres, dependendo do, que, do que se xas nalgo. Vigoroso, máis tres. Xa eres un cachimán, podes levantar moito peso, podes atravesar unha porta ou empuxón, podes levantar un compañeiro para rescatalo, mil cousas. Eh... Cauteloso, menos un. un eres un zupón, chaval. Vas tropezando con todo e o normal é que se intentas entrar as agachadas en algún sitio, que te pillen. Eh... Con ese sistema, hai varios profes, sobre todo en Cataluña e Madrid, por exemplo, justo Molina, fixo un xogo que se chama Time Liners, que, que bueno, a ver, é, eh, é un xogo como de uns nenos elexidos que, que están no mundo actual, que teñen que ir viaxando polo tempo para eh, perseguir a uns malos que intentan cambiar o tempo. Un pouco, Ministerio del Tiempo, non? que tamén Ignacio Maté, que é outro, outro chaval que está en Cataluña, que é o que utiliza, é profesor de Historia e de Ciencias Sociais, e utiliza o entorno del Ministerio del Tiempo, para presentar momentos históricos determinados nos que algo falla e os alumnos teñen que ir a solucionar, investigando, buscando, pois non sei, o mellor Leonardo da Vinci teña que estar nesta cidade neste momento, pero non está, que pasou, pois hai que buscalo. Vale, por algún motivo, onde está Gioconda, desapareceu a Gioconda, buscámola. Atapuerca, algo pasou en Atapuerca, vamos a investigar. E de paso, metemos os contidos que queremos meterlle. Vale aí hai que equilibrar moi ben, porque ten que haber unhas... a supresión da, da incredulidade e tamén a, o que sería as mecánicas teñen que estar equilibradas co que lles queramos ensinar. Se si queremos ensinar moito de golpe e non hai xogo, a mí non me la cuelas, colega. Sabes, ti me estás metendo currículum, non, me estás, non estamos xogando. Eso non van se dar conta moi fácil. Entón, hai que, hai que, bueno, eso hai que probar, hai que probar hasta que, hasta que este ben equilibrado. Outro sistema, Ganshu, ese de investigación puro. Tes uns puntos, entras nun sitio, estás investigando, eh, escenas de crimen, eh, desaparicións, monstruos extraños, como a maioria dos xogos dese estilo, ou simplemente estás investigando algún tipo de eh, roubo. Desapareceu este cadro, desapareceu eh, algo do laboratorio de física. Pues temos que investigálo. Están utilizando estes elementos da tabla periódica. Que poderán querer facer con eles? este tipo de cousas. E logo, bueno, estes son, eh, sobre todo, do peregrinos del, tiempo, del templo volador, este eh, mestura un pouco que sería o ambiente de de Chihiro ou de Ponio ou de da precisa Mononoke, un pouco con el principito. Os peregrinos estes son os nenos, <coughs> e o que hai é eh, como unha eh, ambientación ben sendo eh, pequenos planetas e eles son capaces de saltar de planeta en planeta porque poden voar de planeta en planeta. Eh, o resto da xente non, o resto da xente ten que ir como en cepelines xigantes a vapor, eh, dragóns de vento, eh, baleas voladoras que viaxan entre planetas, cousas polo estilo. Pero eles poden viaxar, como que iran. Que é o, o, chulo? O chulo é que en determinados planetas hai un problema. E hai alguén que lles manda unha carta. Pasou nos isto. Entón os chavales teñen que ir hasta ali a resolver ese problema. E o xogo o bonito que ten é que eh, as os os propios o, o os propios personaxes que levan os nenos saben facer ben unhas cousas pero moi mal outras. Entón sempre acaban metendo a pata, créanse moitos enredos e logo teñen que utilizar moito a empatía e cousas así para resolver esos problemas. E tamén descubrindo problemas que hai por debaixo, que poden ser desde a inclusión, racismo, hai moitos, moitos temas que se poden tratar con ese xogo. E o bonito tamén que ao final os nenos teñen que facer un diario do que pasou e pasarlo entre eles. Está, está moi chulo. Maguisa é un xogo, este, este español, eh, é... Empeza moi básico e vai aumentando. Pero, bueno, ven sendo fantasía medieval non pura, pero, bueno, eh, todos os adultos desapareceron do mundo, nada máis quedaron os nenos e teñen que coidar do mundo. Bueno, pois pues vai introducindo o xogo de maneira que empeza moi, moi simple e logo vai engadindo reglas. É dicir, para empezar, pois pues non está nada mal tampouco. E logo poño este, sobre todo para adolescentes, Lady Blackbird. Eh, este está gratuito, bueno, realmente os, os dous de arriba e o de baixo están gratuitos. Lady Blackbird está incluso traducido ao castellano e o Fate tamén. O de baixo de todo ven sendo como unha aventura destas steampunk, que lle chaman, ¿no? destas naves espaciais, pero que funcionan a, a carbón, ¿no? e que van por aí polo, polo espacio. Lady Blackbird é unha chica que obrigan a casar cun señor de outro planeta se pica e se monta nun, nunha nave espacial deste, deste estilo eh, coa súa compañera, coa súa guardaespaldas e escapa dos seus pais. E os seus pais mandan un destructor para perseguila. Empeza así o xogo. E empeza así a machado. É dicir, hai unha serie de personaxes que son a xente que está no, no navío no que están escapando, creo que poden xogar entre seis, sete persoas. E xa empeza así, xa, xa podes empezar a xogar. Os personaxes están feitos, todo prexenerado, moi ben explicado, e me parece unha oportunidade moi chula, sobre todo se queredes probalo antes de xogar vos, pareceme unha, unha serie de mecánicas que son moi fáciles de, de seguir. E logo estes son os storytelling, estes que vos decía. Pois, por exemplo, Mars Colony. Mars Colony é un xogo, en teoría é para dous, pero se repartides as tarefas poden xogar máis. É eh, hai un narrador que emula Marte e os problemas de Marte, no que hai xa unha colonia que ten moitos problemas políticos, sobre todo. E eh, da terra chega un salvador. Hai un tío que os de Marte xa non vente pa aquí que ti nos vas a arreglar o problema. Seguro, me feijou ahora a Madrid. Fos algo así. Vas ali eh, e nos vas a resolver todo. Pois, que pasa? Que é moi difícil. Porque está todo moi mal. Política, terrorismo, toca moitísimos temas. Está, está moi, moi guai ese xogo. Relatos de los hobbits, máis simple. É hobbits nunha taberna, con xogo de cartas, e cada carta é, é fantasmadas que xos ocurren os hobbits, en plan de que teñen que seguir unha secuencia narrativa na que van contando, si, sí, vos, pues yo fui por allí, aparecieron unos lobos. Claro, dependendo de como o contes, pode ser unha fantasmada ou pode ser verdade. E os, do, os que están escoitando teñen que votar a ver que tal o fixeches eh, estar, esta é moi gracioso, salen unhas historias rocambolescas, pero é moi, moi interesante. El año tranquilo, el año tranquilo tamén é un xogo de cartas, no que eh, todos formamos parte dunha comunidade, e esa comunidade a vamos creando entre todos. Pero esa comunidade ten un ano de vida. Sabemos que en decembro van a vir uns invasores que nos van a atacar. Non sabemos se vamos a gañar ou vamos a perder. Pero vai pasar algo. A medida que vamos sacando cartas, van aparecendo cousas diferentes. Todo tipo, unha riada, eh, máis gando, porque houve moita natalidade, unha enfermedade, unha peste, unha epidemia, bueno, cousas así. Eh, e teñen que ir xestionando todo eso. E eles é como se levaron unha personaxe dentro de comunidade, pero poden falar por por outros. É dicir, poden utilizar a outras personaxes tamén, porque este non hai un narrador exactamente. Entón, está moi guai porque poden cambiar, poden empatizar, poden simpatizar con outros, hai moito debate, son xogos moi interesantes. Profe... <laughs> ah! Bueno, bueno, vale, vale. Eh, bueno, profecías, saltomo porque está, ainda non está publicado, pero Alice is Missing. Alice is Missing pode ser moi interesante porque é un xogo de, eh, para utilizar móviles. Os que utilizades móvil na aula, desaparece Alice, non sabemos nada dela, e cada un dos xogadores é un amigo de Alice sabe algo, sabe algún secreto. Bueno, pues durante unha hora, hora e pico, teñen que ir mandándose mensaxes, e a verdad, tamén eso, é un xogo moi interesante. Bueno, eh, que nos pode motivar a, so a utilizar xogos de rol? Estimulan a imaginación, incentivan a creatividade, promoven a toma de decisións individuais ou consensuadas, en grupo, estimulan a empatía, e a simpatía, fometan a lectura, expresión oral, eso é moi importante, eh, tiven alumnos que non se comunicaban prácticamente nada e unha vez que empezamos co co tema de rol na Biblio, na Ansel Casal, pero aquelo non se entendía, na aula non decía nada e ali falaban polos codos. Era un ambiente totalmente distinto, sentíanse máis libres. E logo tamén a competencia matemática, dependendo de, de como a utilices. Pautas eh, temos que lexir un tema. Eso é importantísimo. Objetivos, criterios e eh, criterios de evaluación que vamos a buscar. Esto é o que queremos. Ben. Eleximos unha ambientación e unhas mecánicas. Ello presentamos ao alumnado. Este xogo, vamos a xogar a isto, pero vai a ir desto. De esto. Ben. e logo temos que valorar a motivación, a participación e a implicación dos alumnos. Eso é moi importante. Se si non temos eso, perdímonos. E logo, importante, avaliación e autoavaliación do que acabamos de facer. Temos estes problemas, visión en túnel, que o mellor estamos moi centrados nun único punto deses xogos de rol. Non... De repente queríamos xogar a desaparición de Leonardo e se pegaron a espadazos con unos miembros de la guardia e a partida foi toda a espadazos. Non era o que queríamos. Foi xonos para outro lado. Xogo anecdótico o Mellor xogamos, pero xogamos unha partida normal de rol. E o mellor non é o que queremos. Queremos tratar eses contidos. Entón temos que saber leválo o mellor non é divertido, porque non a todo mundo lle ten por que divertir isto, non a todo mundo lle ten que gustar, e causa des desmotivación. Vale, e entón, aí xa os perdimos. Último, ter en conta isto, aprendizase nos xogos pode ser emerxente e incrustada. Se é emerxente está integrada no propio xogo, é dicir, as cousas que nos pide o propio xogo, falar cos demais, ocultar cousas, etc. E logo tamén temos a incrustada, que esta é a importante, que é a que metemos como diseñadores a que metemos os contidos, os objetivos que buscamos. É dicir, unha vez teñamos isto, podemos xogar a calquer xogo de rol na aula que nos vai a ir moi ben. E le sirven os elementos, é dicir, todo o que vamos a utilizar, a ficha, os dados, etc. As mecánicas, pois tiras por isto, sumas más isto, utilizas estas cartas, etc. E logo as dinámicas que estamos buscando. Se si queremos que socialicen, se si queremos que eh, non socialicen, porque queremos que estén ocultos, etc. E intentalo, É o único que podemos pensar. Eh se si o xogo funciona, funciona. Se si non, pois non funciona. E xa está. Moitas gracias.